Apoio incondicional aos compañeros Carlos e Serafín. Un agradecemento que vos chega dende as centrais sindicais, Comisións Obreiras, CIGA e UGT, representadas hoxe polos seus secretarios nacionais e polos secretarios comarcais das tres centrais sindicais. Carlos e Serafín somos todos. Hai uns versos dunha canción de Jos Bustaquí que di: somos dous, somos tres, somos 1023. Eu parei de contar cando cheguei a 15.000. A causa penal contra os traballadores Carlos Rivas e Serafín Rodríguez continúa a exemplificar a crecente e violenta represión contra a protesta e a movilización social. Se en inicio foron vítimas dunha sentenza abusiva e injusta que os condenaba a 3 anos de prisión polo feito de teren participado nun piquete informativo na folga do transporte de mercadorías da provincia de Pontevedra, convocada por Comisión CIGA e UGT en 2008, malia que foran absoltos por non producir ningún tipo de dano, agora a Fiscalía volve insistir na súa ofensiva o decidir recorrer a decisión do xulgado do penal número 1 de suspender a execución desta sentenza ata que o goberno español resolva a segunda solicitude de indulto. Desta maneira, o Ministerio Público, ás ordes do Poder Executivo, incorre nun asañamento terrible e injustificado. A enorme solidariedade social desatada desde que se coñeceu o caso de ambos compañeiros, con importantes e numerosas accións na rúa no seu apoio, fixo posible, hai apenas unhas semanas, frear o risco inminente de ingreso en prisión de Carlos e Serafín. Polo contrario, o goberno español continúa a desatender o clamor popular que exixe xustiza para estes dous traballadores. O Executivo, en mans do Poder Popular, denegou a primeira solicitude de indulto e agora a Fiscalía, ás súas ordes, pretende que o xulgado dea marcha atrás na paralización da sentenza que supuxo un importante alivio e respiro para os compañeiros, entrementes o Consello de Ministros non resolva a segunda solicitude. Mas este proceso non é un caso illado, só contra Carlos e Serafín, non. Tamén o goberno español ten solicitado 8 anos de cárcere para cada un dos 8 sindicalistas de Airbus Getafe por ter participado na folga de 2010 contra a reforma laboral. Temos que ter claro, polo tanto, que as reformas aprobadas nestes últimos tempos e as medidas represivas que nos están aplicando van contra todas e contra todos. Pero non nos renderemos, nin nos resignaremos, nin nos dobregarán, a pesar dos brutais recortes e das medidas antisociais que levan tempo argallando contra o povo. Democrática e pacíficamente contribuiremos e continuaremos a enfrontarnos ás políticas de quen teima gobernar a favor dos intereses dunha minoría rica e poderosa en detrimento dos intereses da maioría social que representan as clases populares, a cada volta máis empobrecidas e explotadas. O proceso contra Carlos e Serafín e tamén contra os 8 compañeiros da Airbus Getafe quere desalentar a protesta social. Queren meternos medo a golpe de represión. A estrategia do Partido Popular é a de criminalizar os movimentos sociais que, como as organizacións sindicais, ousan plantarlle cara. Estrategia que queda patente con protestas ultraregresivas e con propostas ultraregresivas contra a Lei de Seguridade Cidadá, co que a dereita española quere impoñer un Estado policial limitando ao máximo o exercicio de dereitos civis e liberdades democráticas e cunha indefensión cada vez maior por mor do taxazo xudicial que priva o povo pola vía económica da posibilidade material de recorrer sancións e sentenzas injustas. E todo o tempo que se mantén a impunidade para os verdadeiros delincuentes, os políticos corruptos, os banqueiros que estafaron ou os responsables do xenocidio hipotecario. Tamén os próximos 20 días, durante os próximos 20 días, Carlos e Serafín e as súas familias volverán a atravesar o deserto da incerteza de non saber se acabarán ingresando en prisión a pesar de non ter cometido delito ningún, polo mero feito de defender os dereitos da clase traballadora. Porén, do que estamos certos e certas é de que, como ata hoxe,
ningún empresario entrará na cadea por explotar os traballadores ou por lles impedir exercer os seus dereitos. De que, como ata hoxe, o goberno se seguirá a mostrar amable e dirixente para impedir que os seus amigos corruptos pasen unha soa noite á sombra. Cal sería a sorte de Carlos e Serafín se se apelidasen Blesa, Urdagarín, Botín, Rato ou Borbón? Aguirre! Diante de tanta injustiza queremos enviar unha dobre mensaxe ao Partido Popular. Primeiro, que nin a criminalización, nin a represión, nin o medo que nos queren impor lograrán facernos desistir da loita en favor da justicia social. Por máis que nos golpeen ou nos persigan, non conseguirán facernos adicar do noso compromiso en defensa dos intereses da clase traballadora e do conxunto do povo, fronte á ofensiva antisocial que emprenderon para beneficiar o grande capital e a oligarquía empresarial. Nin con multas, nin con violencia policial, nin con prisión. Seguiremos a pé de rúa, co berro en alto, cada vez máis forte. Non nos van dobrar. Exiximos tamén, unha vez máis, ao goberno español que atenda o clamor social que desde hai varios meses lle reclama xustiza para Carlos e Serafín, concedéndoles xa o indulto que merecen e que moitos milleiros de persoas reivindicamos co apoio de institucións como o Parlamento Galego, a Deputación de Pontevedra ou os concellos ou de concellos como de Vigo. Carlos e Serafín somos todos, somos todas. Defender os dereitos da clase traballadora non é un delicto. Non pode ser, non pode ser. Obreiros na cadea e corruptos no poder. Que nos dejamos aquí sea porque esto ya se terminó. Muchas gracias.